Entra en funcionamento o primeiro saneamento autónomo no concello de Rianxo. O alcalde revisou esta mañá o remate das obras no lugar de Cerqueiras. Conclúe en Rianxo a obra de dotación de saneamento autónomo no lugar de Cerqueiras. Trátase dun importante proxecto piloto co que se crea unha rede autónoma de saneamento. Un proxecto que se realizou cunha achega da Deputación da Coruña e fondos do concello. Está formado por unha fosa séptica estanca e filtro biolóxico. Conta con 2 pozos de drenaxe. A obra permitiu chegar co saneamento a toda a parroquia, a toda a aldea, a aldea de Cerqueiras. Aproximadamente está pensada para uns 30 habitantes. Neste momento están vivindo unhas 10 persoas repartidas en 6 vivendas. Pensouse tamén dimensionalo para realizar unha actuación que chegara ás 10 vivendas. Algúnas delas neste momento están sin uso, pero sí que se preveu por si en algún momento recuperaban a poboación. Realizouse o saneamento de todas as casas, conexionáronse a esta rede propia daqui de Cerqueiras que vai funcionar de maneira autónoma. Con esta actuación solventarase un problema dado pola distancia deste lugar á rede de saneamento de 6 km polo monte e a dificultade do terreo. O núcleo pertence á parroquia do Araño. Ao estar 6 km, que é un pouco a distancia que hai da rede xeral do concello, inviabilizaba calquera actuación. Serían 6 km por monte prácticamente sin ningunha vivenda. Iso non compensa, evidentemente, optouse por realizar esta obra que non ten mantemento eléctrico, non ten bombeos, prácticamente todo está en caída e conexionado con esta zona na que estamos agora, que é onde se sitúa un pouco o corazón desta obra de saneamento, é onde se depura realmente a auga dos residuos que poidan vir das diferentes vivendas. Conta cos seus depósitos, co seu depurador biolóxico, coa súa decantación para evitar que os elementos máis sólidos que ás veces veñen no que é o saneamento que poidan chegar e causar un mal funcionamento da actuación, para despois dese depósito e dese difusor biolóxico chegar tamén a unha zona de drenaxe onde prácticamente o 100% da auga que poida sair dai xa está depurada e podería ter outros usos, sobre todo agrícolas. De ser satisfactorio o seu funcionamento, realizarás este tipo de actuación noutros lugares do municipio. De feito, o Concello xa traballa na posta en marcha dunha actuación similar no lugar de Fosacos. Xa está en marcha unha segunda actuación na aldea de Foxacos. Agardamos tamén en breve poder sacar a licitación unha vez se tiveron os permisos de Augas de Galicia e se chegou a un acordo con propietarios de algunha das parcelas para instalar estes elementos de depuración, este depósito subterráneo que é o remate, e xa digo, o final da depuración que se realiza na aldea. Con esta actuación quedan dotadas de saneamento máis do 80% das vivendas de Rianxo. Pendentes quedan agora outras obras, como varios tramos de saneamento en Leiro e Isorna comprometidos pola Xunta, e outras zonas do municipio. Ao remate da legislatura agárdase que este completado preto do 90% do saneamento da vila.